eu lle podo decir que un bo número dos traballadores contratados polas asociacións non desempeñaban esas funcións que declaraban ante a Xunta de Galicia e ni siquiera traballaban no lugar que se decía. Repito, boa parte dos contratados en esa suposta trama nin facían as labores e as funcións para os que foran otorgados os fondos públicos e nin tan siquera traballaban no lugar que supostamente debían facelo. E por que yo podo decir? Pois, mire, porque gran parte desos traballadores, coa documentación que aquí lle podemos enseñar, que é bastante abondosa, pois ni máis ni menos, pois teñen ou o don da ubicuidade ou recollen ni máis ni menos os certificados postales a moitísimos kilómetros de onde o tiñan que facer e de onde eran contratados. É dicir, que estando a decenas de kilómetros, con contrato en vigor, tendo que traballar en outros lugares, recollían eses certificados nas sedes do Sindicato Agrario do PSOE a moitos kilómetros de distancia. E dicía que falamos así dunha asociación de produtores de pataca da Terra Chá, é dicir, estando en Villalba, que recollen o certificado na sede postal de Unións Agrarias en Rodeiro. Caso número 2, pois unha asociación agrícola gandeira da Costa da Morte que recolle no mesmo sindicato agrario 2 certificados en Santiago. Caso número 3, pois ni máis ni menos unha unión de agricultores de Bergantiños que, estando en Carballo a sede, recolle na sede do sindicato, pero de Ordes. Caso número 4, aquel que traballando na comarca de Santa Comba o recolle en Carballo. Caso número 5, aquel que estando traballando en Meira o recolle en Ortigueira. Caso número 6, aquel que estando traballando na Asociación de Mulleres Terra da Camba con sede de Rodeiro colle 2 certificados en Viana do Bolo. Polo tanto, esa suposta trama tamén ten un modus operandi que parece, cando menos, que as evidencias manifestan como claro. E, polo tanto, aí se dan outras dúas irregularidades. O primeiro, o feito de que non se teña informado á Xunta de Galicia de ningún caso, de ningún traslado, e o segundo, que supostamente, verdad, as contrataciones subvencionadas se repartían logo desde calquer punto de Galicia por a sindicato no que tiña responsabilidades organizativas o actual senador da comunidade, o señor Pablo García. Que me expliquen que fai un traballador de Rodeiro recollendo os certificados en Viana do Bolo. Pode ser interesante que o señor Pablo García, en vez de estar tan preocupado porque o investiguen, co cual xa dixen varias veces que parece que razóns ten para estar preocupado, o mellor sea que dunha vez por todas dé explicacións. Polo tanto, a resposta máis probable, pois, mensaje aos señores do PSOE, razóns para preocuparse, teñen moitas. Que lle preocupe o método de investigación? Non, realmente o que creemos que lle preocupa é que se investigue. Polo tanto, as actitudes como a de Onxe, circenses, volvo a repetir, poden ter só 2 motivos ou razóns. A primeira, cometer un novo erro, que sería realmente grave que volvan a paralizar esa autovía, que intenten ni máis ni menos coaccionar e condicionar unha mesa de contratación ou ben tapar os errores que cometeron estando no goberno bipartito. É dicir, crear unha suposta trama e, aparte, que esos fondos supostamente non foran administrados coa dilixencia debida para as funcións polas que foron concedidas pola Administración. Nos gustaría que ese don da ubicuidade que parece que teñen estas persoas contratadas pudera ter unha explicación creíble. Estaremos esperando que se nos dé. E, polo demais, pois non teño máis que engadir. Era moda que había